Benvidos e benvidas á Radio Tarazana, a radio da Escola de Luintra, a radio que non deixa de xirar. Temos unha visita moi especial, si ou non? Quen veu a darnos a sorpresa? A quen? Mai de Xián. A mai de Xián, moi ben. E a mamá de Xián, que é o que vai facer? Que nos vai presentar? Vou vos dicir a que xogábamos nós cando viñamos a este cole. E chicos, que credes? A que xogaban cando eran pequenos? Levantamos a man. A ver, por aquí, comezamos por aquí. A goma. A goma, a ver, non o sei. Al escondite. O escondite, as agachadas. A las canicas. A las canicas? Ai, as canicas, por aí, a ver, Dani. A ra. A ra, que máis? Pilla. Pilla, a ver. A colita inglés. Moi ben. Imos a escoitar a mamá de Xián que nos vai a contar a que xogaban cando eran pequenos na nosa escola de Luintra. Vale, xogábamos a goma, sí que xogábamos. Vamos xogar agora, todos. Xogábamos a 1, 2, 3 plan. Sabedes xogar a eso? A cando había xardíns, que agora quitáronos, xogábamos ali a limpar, tiñamos a terra toda barrida, sempre barríamos cas ramas dos xardín, vamos. Tiñamos todo barrido, todo limpio, xogábamos as casitas. Pois facíamos baile, que tamén vos vou enseñar. Baile regional, Baile galego. Xogábamos as canicas, efectivamente. E facíamos, eu agora non me acordo de xogar. Xogábamos a unha cousa que eran as aceras, nestas aceras de aí, que tiñamos que andar correndo por as aceras, subir e baixar, se nos pillaban, pero ese sí que xa non me acordo ben. Vale, moi ben. Pois agora, chicos, imos estar moi atentos, vale? Queredes xogar? Sí. Pois estade atentos, nos imos a poñer en grupiños que vos imos a ir dicíndonos e Sonia vailos a ensinar cada un dos xogos que ela quere presentarvos, sí? Vai, entón estade atentos.